Despois de meses parada, a obra de construcción do escalestri de Chapa retomouse nestes días. O Ministerio paralizara os traballos á espera de acordar cos veciños cambios no proxecto. No pleno deste xoves en Silleda, a voceira socialista asegurou que o propio Ministerio de Fomento lle confirmou que as peticións dos afectados xa están aceptadas, de aí que se reiniciase a obra. Porén, o voceiro nacionalista asegura que os veciños de Chapa están en desacordo co proxecto por consideralo innecesario e faraónico. Cree que sería suficiente con construir unha rotonda. E de xeito paralelo, continúan facéndose melloras na Nacional 525. Os operarios de conservación volveron pintar nos últimos días a sinalización horizontal de amarelo, indicadora de obras. Segundo Paula Fernández, o Ministerio conta con empezar co arranxo do firme de xeito inmediato. A parte, na Estrada Nacional hai pendente de executar o proxecto de construción do desvío de Nudesa e dos 3 carrís entre Ponte Ulla e Lalín.